En a pobra repartiránse 5.650 euros en premios neste entroido, que contará cunha ampla e variada programación na que cabe destacar o entroido esperpéntico, homenaxeando a Vallín entroido chega a Pobra cun amplo abano de actividades, unha programación máis completa que o pasado ano e que esta maña foi presentada na casa consistorial. Si a festa comezará o 21 de febreiro con música a cargo de cabina móvil chocolate e touro mecánico na Praza Maior, onde as ampas organizan unha merenda para os rapaces e rapazas. No mesmo espazo celebrarase a festa choqueira a partir das 11 da noite. O Berres 21 comezan as actividades de ás 5 da tarde, abrendo un, un evento organizado conxuntamente ca Sampas do Areal, Banda Seca eh, e, Cadreche. Este evento durará desde as 5 ás 8, e contará co, cunha, cabina, cunha cabina móvil que amenizará con música e eh, un touro, un touro mecánico. E, eh, eh, bueno, tamén unha merendola para, para, os, para os máis peques que asistan. E despois, a partir das 11 da noite, para os, a xente máis xoven, a xente mm, eh, para militar a noite a noite do Berres de Entroido, contaremos coa discoteca eh, Chocolate, pa, ca disco móvil Chocolate para, para facer a, a festa choqueira. O sábado dende de as 11 da mañá comezará o entroido esperpéntico, en homenaxe a Vallín Clan, no que a pobra se ambientará de época, gastronomía, música, chorrería e ata os espellos cóncavos tan populares, Sogos tradicionais e show cooking, non faltará detalle. Baile, dos anos 20, eh, a música, a, a gastronomía, porque vamos a contar con tamén actividades de tipo gastronómico, pero ademais eh, vai coñecer un poquinho máis a este autor, xa que vamos a proxectar unha obra concreta que será Los Cuernos de Don Friolera, eh, que se vai proxectar, pois no que se vai chamar o Teatro Coliseo, que vai estar ubicado ali no Cantón da Leña. O Cantón da Leña que é o lugar onde está a Toro de Bermúdez, eh, o museo eh, onde se ubica o Museo Valle Inclán e, digamos, vai a ser o centro neurálxico de todo o que vai a ser o evento. Non? Eh, Imos ter actividades desde a primeira hora da mañán, eh, desde podemos disfrutar de, de un coche de época, de 1929, eh, de un fotógrafo de época, coa súa cámara, eh, e eh, de forma que a xente que queira sempre disfrazada, sempre disfrazada dos anos 20 e eh, 30 do século 20, pois poderán sacar as súas fotos pois eh, nestes espazos, non? Por outro lado, tamén nos retrotraeremos aos anos 20 con xogos tradicionais E, eh, como dixen, eh, teremos pois, eventos de eh, show cooking, neste caso será a cociña de Don Friolera, pois, que nos levará pois, a, a degustar produtos da zona e, a, e ademais, eh, da época. Nesta edición proxectarase a obra Los Cuernos de Don Friolera e contarase con Suso Martínez que ofrecerá un monólogo. Tamén haberá un discurso de Don Ramón interpretado polo actor César Cambeiro durante tres proxeccións que temos no, no Auditorio Valle Inclán da obra que fixo a Televisión Española eh, do, do, do de Dedito Filme unha, unha teleserie que está moi ben lograda e si que dá fel fe referencia que é o, o, libro ao mesmo tempo tamén a xoi da tarde intervirá nun monólogo o actor Suso Martínez eh, como monólogo feito tamén a propósito para, para este evento eh, como interpretando obviamente o, o, papel de, do tenente Astete Eh, as nove tamén teremos o, o discurso de, de Ballinclán, que este ano estará encarnado por César Cambeiro. Eh, bueno, pois tamén queremos, queremos dicir que temos actividades durante todo o día, como ben dixo a, a, a Charo Varela, desde as 11 da mañan hasta as 12 da noite ininterrumpidamente, habrá, habrá eventos. Complementarase a programación cunha exposición de máscaras e vestiario inspirado no creador do Perpento. Con esta exposición que vedes aquí, unha exposición animando a xente cunha exclamación, vístete de entroido. Son máscaras, vestiario teatral e eh, figurinos inspirados nas obras de Vallinclán. Dentro dos fondos que ten o museo, sabedes que temos unha colaboración especial con distintas entidades de Galicia e de, e de España. En este caso, eh, o Centro Dramático Galego nos depositou en distintas anualidades bestiario teatral da, da súa compañía e, en concreto, vamos a facer unha escolma de bestiario de eh, Martes e Carnaval, do, espectáculo, do, de primera, do primeiro espectáculo de Vallinclán en galego dentro da compañía oficial de, de Teatro de Galicia, do Centro Dramático, e tamén os figurinos que proceden do Centro Dramático Nacional do Teatro e do Museo de Almagro. O domingo 23, gran festa espacial do entroido para os máis novos, con concurso de disfraces a tos 14 anos. Repartiránse premios por valor de 650 euros. E máis premios se repartirán no concurso de disfraces e carrozas, 5.000 euros en premios. Vai ser eh, a festa para os rapaces e rapazas de ata 14 anos eh, vai ser unha festa eh, espacial, eh, vai estar decorada e ambientada no espacio. E tamén se levará a cabo un concurso e o desfile infantil, onde se repartirán ata cinco premios valorados en, en total en 650 euros. E logo pasamos ao, ao martes 25, Eh, que remataremos o carnaval co desfile de disfraces e carrozas, como todos os anos, que sairá dende a Covecha e rematará na Rúa Castelau, onde se levará ali a cabo o concurso presentado polas humoristas Anabel Gago e Chelo do Rejo, eh, que se metarán no papel de mm, a Quixota e Sancha Panza. Eh, e tamén disfrutaremos, como non como ano pasado, do, da actuación das batucabras. A cantidade que máxima que se repartirá en premios será a alrededor dos 5.000 euros. O alcalde da Pobra agradeceu o traballo realizado polas consellerías e tamén polas asociacións colaboradoras como Boufils, Ampas e asociacións de veciños. Orando para todas as actividades do que organizou o Concello, dende a Consellería de Mocidade, de Cultura, de Dinamización Económica, o director do Museo e Bou Films, e, bueno, moitísima máis xente que colabora, e falta tamén a Concelleira de Servizos Municipais, que seguramente teña moito traballo tamén para planificar todo o que é a logística e o electricista do Concello e todo o mundo, bueno, moitas gracias por, por facer posible todas estas actividades que creo que cada ano pois, pues, seguimos dando un pasiño máis. Non sei hasta onde vamos a chegar, algún día vai haber que decir hasta aquí e estabilizar un pouco, pero cada ano vamos un pouco, un pouco a máis e, por, por, exemplo, co Benres, que antes non, non tínhamos ninguna actividade do Benres, o Benres 21, e este ano, pois, pues, vamos a ter pensado un pouco na, na xente moza que tamén, tamén participan noutras actividades, pero está máis especificamente dirixida a ese grupo de idade. O sábado 29 a 6 da tarde terá lugar o enterro do Felipe, organizado pola veciñanza do Sobre.